Estamos asistindo a unha escalada absolutamente abusiva dos prezos que está repercutindo sobre todo nos sectores máis desfavorecidos, nas clases populares e que está, ademais, producindo un enriquecemento excesivo, abusivo das grandes empresas, das eléctricas. Fronte a esta situación, o BNG está trasladando propostas ás distintas administracións, fundamentalmente no ámbito eléctrico para cambiar o marco regulatorio, para poñer impostos ás eléctricas, para que haxa unha intervención pública nos prezos, para que teñamos unha tarifa eléctrica galega. E máis alá das propostas nas administracións, nas institucións, o que pensamos que neste momento hai que mobilizarse masivamente nas rúas e por iso facemos un chamamento para que o próximo domingo ás 12 da mañá en Compostela haxa unha mobilización masiva para exixirlle aos gobernos que tomen medidas xa, non medidas paliativas, non parches, senón realmente medidas estruturais que cambien o marco económico social, que favorezan a que máis o necesitan e que tamén defendan os intereses do noso país.